obra, non? Cando nos viñeron con este proxecto, a mí desde logo encantoume, porque, sobre todo, por dúas cousas. Unha, nos permitía coñecer a unha Hildegard descoñecida, porque ata agora sempre o que sabíamos era a historia que aparecía na película, nos libros, que era a historia tráxica da súa nai que acababa matando a moza e tal, a esa moza feminista, activista e tal. Pero, entón, claro, nos quedábamos con aquilo que era como o caso, a España negra e tal, pero, sen embargo, o libro que permite coñecer, darlle voz a verdadeira Hildegard, E a outra cousa é que cando empezamos a traballar no proxecto, a ver como editábamos e tal, hubo un momento no que me parei a pensar, me di conta de que todos os que estábamos traballando neste proxecto, Eliseo, Francisco, e logo os compañeros da TILE no tema de edición e tal, pois éramos todos homes. Entón, claro, eu son dos que pensan que o feminismo, a igualdade, nunca se alcanzará mentre non participemos todos dele. Entón, o feito de que sexamos un grupo de homes os que intentamos devolverle a memoria a Hildegard me encantaba, sinceramente. Entón, bueno, sen nada máis, nos deixo con Fran. Vaya por diante a miña gratitud, o meu agradecemento a todos e cada un de vos por a vosa asistencia, a presenza, a presentación deste traballo, e como non podía ser de outra maneira facer extensible a miña gratitude á Fundación Luis Silve, que, como dixo Guillerme, desde o primeiro día que presentamos este proxecto, tanto o Liceo como a mí, sobre os traballos de Hildegard na Presa Socialista, apoiou uno con brazos abertos. Eu sei ben que teimaron moito para conseguir orzamentos que posibilitaran a publicación, veo a pandemia, se cortou todo, pero, bueno, afortunadamente, temos aquí este traballo para que poidades ler e disfrutar do ingenio, da originalidade, do espírito crítico que tiña que llegar. Eu quería, antes de comenzar a falar un pouco deste traballo e da figura de Hildegard, quería facerte unha pequena corrección. Con todo respeto, non somos os autores deste libro, ni Eliseo Fernández, ni eu, que falan por outro día na outra presentación. A única autora deste libro é Hildegard Rodríguez Carballeira. Nós o único que somos, tanto Eliseo Fernández como eu, somos unos compiladores, unas ratitas de arquivo que buscamos todos os artigos que Hildegard publicou entre 1928 e 1929 e 1932 na Presa Socialista. Tanto que socialista, o Consello Oficial do Partido Socialista Obrero Español, como Renovación, que era o órgano das Juventudes Socialistas. Nós, por lo tanto, tivemos a sorte de atopar na Fundación Pablo Iglesias, na Fundación Pablo Iglesias, absolutamente toda a prensa obrera digitalizada, por lo cual, partindo deste feito, e sabendo os límites tecnológicos, o único que tens que facer é buscar, extraer, recuperar e logo intentar contextualizar históricamente todo o que está escrito na man da propia Hildegard. Pero, bueno, reitero que en realidade a autora deste traballo é Hildegard Rodríguez Carballeira. Isto é bastante chamativo porque Hildegard é unha muller, ou foi unha muller, que é moi insuficientemente tratada hasta no momento actual. É unha muller moi escurecida cando ela tivo un pensamento absolutamente original. Ela foi unha activista convencida, foi unha propagadora de ideas, foi unha republicana convencida e foi unha socialista de acción. Sin embargo, non moita xente coñece ben a historia de Hildegard e quen foi realmente Hildegard, porque os tráxicos sucesos do seu falecemento, da súa morte, do seu asasinato, a mar da súa propia nai, escureceu todo o futuro que tiña Hildegard. E Hildegard quedou un pouco relegada a ese personeiro un pouco dramático que morre con tan só 19 anos de idade. Pero penso en unha cousa que é bastante importante que gostaría de destacar aquí. Hildegard morre con 19 anos e
é licenciada en Dereito, é abogada, non pode, evidentemente, traballar nesa profesión porque non tiña maioría de idade, aos 23 anos, estudiou Filosofía e Letras, estudiou Medicina, publicou 14 libros en 19 anos de vida tan curto, escribiu centos e centos de artigos periodísticos, ahora non vou comentar algunas cuestións destas, e fixo dúcias e dúcias de mítines por toda España e de conferencias, pero coa intelectualidade máis alta do país, non iba acompañada por carreira. Quero decir con isto que a figura de Hildegar tiña que estar moito máis estudiada, moito máis reconocida e non pasar a historia únicamente por os sucesos tan tráxicos e tan lamentables que importaban a súa propia lei. Sabes que a historia de Hildegar, a lei de Hildegar, a autora, Rodríguez Carballeira, é unha historia moi asombrosa. Aparece na película de Fernando Fernán Gómez, de que dije pegar, aparece unha das últimas novelas da Almudena Grandes, Eje de Frankenstein, e se os queredes achegar realmente, porque a vez estamos falando que non sou un experto para dar Hildegar, se os queredes achegar realmente ao pensamento, a inteligencia que tiña Hildegar, eu vos recomendo que leades os libros de Rosa Carr. Rosa Carr é unha ferrolana, onde está xubilada e catedrática de Ciencias de Comunicación na Universidade de Complutense, en Ferrol, e ela foi a persoa que máis afundou na historia de Hildegar e da súa vida tamén. O que pasou a historia foi o asesinato de Hildegar, catro disparos mentre dormía por a súa propia nai. O que pasou a historia foi un suizo mediático, toda a prensa española recolleron primeiras páxinas fotografías do suizo, declaracións de fiscais, de abogados, de médicos psiquiatras, e o ingreso en Cienpozuelo, que ingresou na cárcel de ventas de mulleres en Madrid, no ano 33, cando asistimos coa filla, e logo morreu no ano 55-56, no Hospital Psiquiátrico de Cienpozuelo de Madrid. Aurora Rodríguez Carballeira, a nai. Bueno, esta era unha muller moi inteligente, esta era unha muller moi instruida, que leía de todo absolutamente, e era unha muller que vivía mal rentas, nunca tuvo problemas económicos, vivía moi desarrolladamente, e tiene unhas ideas moi avanzadas, en tanto descontroladas, tamén hai que decirlo. Aurora, en un momento dado, plantea ter un fillo, nese caso foi unha filla, que transformara o mundo, que ela iba a educar, que ela iba a formar, e que sería unha especie de liberadora de todos os problemas da esclavitud, da pobreza, de todo o que ocurría no mundo naqueles anos. Entón, a ver, pues con todo isto un pouco delicado, decidiu quedarse embarazada, pero necesitaba que a persoa que a empreñara, que embarazara, ese que chamaba Rosa Carr, o colaborador necesario, o fisiológico, algo así, necesitaba que non reclamara paternidade, claro. Es decir, que se arrollara, se liara con Aurora e que abandonara, que avisa. E que mellor con sacerdote, para esos casos. E así foi. No seu momento se falou moito de que o pai, bueno, que por certo Aurora sempre se negou a revelar o nome desa persoa, hasta que morreu nunca se subo, e agora se sabe quen é. Se falou naquele momento de que o pai de Hildegar era Matías Lucero Torrente. Matías Lucero Torrente era un personaxe ferrolán, sacerdote, que tras unha viaxe ao Caribe, en plan evangelizador, pois llegou a abrir os olhos e viu que aquilo non era para. Era ali, abandonou o hábito, puxo a Iglesia Católica de volta e media e volveu a España. En España, en Galicia, en Moñelo en concreto, Matías Lucero foi obligado a retratarse. Esa retrato e volveu a vestir os hábitos, pero volvemos a abandonar. E de feito, en 1930 se afiliou ao Partido Socialista Obrero Español. Nese lapso de tempo, el fixo moi amigo de Aurora
deixa título con cabeza respecto da Iglesia Católica. Ele é masón tamén, ele é detido cando chega a sublevación fascista contra a legalidade republicana, é detido en xullo de Ferrol, na Grande, onde vivía, con unha muller, xa facía moito tempo abandonar a Iglesia Católica, evidentemente. Foi detido en xullo do ano 36 e en agosto o seu corpo apareceu atribuído a balazo un monte ali cerca preto de Ferrol. Non foi nin siquiera segurado, só que pasaba nas guerras escarlatadas. Tiña de moitas ganas a bater o cero por as cousas que dicían. Aurora, a nai de Hildegard, tamén tiña relación con Vázquez Galán. Vázquez Galán era outro socialista, masón tamén, que era o presidente do Centro de Cultura Beneficencia de Ferrol, que era realmente a única biblioteca pública que existía en Ferrol, que estaba moi ben dotada. E que, unha vez que naceu Hildegard, cando viñan de vacación de Madrid, ela iba moito por aí, por ese Centro de Cultura, e Vázquez Galán todo o rato que decía, desgeneres, non desgener aquilo, métete no Partido Socialista, afílete ao Partido Socialista, e empieza a escribir para a prensa socialista. Bueno, caso que Aurora queda embarazada, e a Rosa Cagada averigua que ese sacerdote era un sacerdote catalán, castrense, xa o tiña todo, que estaba de viaxe en Galicia, visitando os guardacomplamentos, e conheceu a Aurora sería, pero se marchou para Cataluña, se chamaba Pañas, creo que era Oscar, Pañas e Romperi. Bueno, esto descubrindo Rosa Cagada no Arquivo Histórico Militar de Segovia, ele era sacerdote castrense. Bueno, caso que Aurora parte para Madrid, porque quiere dar a luz en Madrid, e cría a Hildegard en Madrid. En un principio, nos primeiros anos, a cría e a educa na casa, non vai a escola. Pero, como Aurora entende que vai ter que facer estudios universitarios, entón que cando a matricular nunha escola pública de secundaria, pasa todo isto e a matricular tamén na Universidade de Madrid, na que logo sería a Universidade Central de Montes. E ali, con 19 anos, sabe a Cuba, remata os estudios de Dereito. A maioría de todo isto, Hildegard estudia Filosofía de Letras e estudia Medicina, porque lle interesa moito o tema da educación sexual, da eugenesia, etc. E empeza a formarse pouco a pouco o espírito da Aurora en Hildegard. Hildegard debe ser unha muller moi inteligente, aparte de ser unha muller moi cultivada, debe ser unha persoa con inteligencia superior ao que podemos entender, que eu creo que é un personaxe bastante repetible. Hildegard, cando morre, xa o digo, con 19 anos, era, bueno, iba a empezar a separarse da nai de un policía, matona. Hildegard falaba 5 idiomas, entendía perfectamente a nai o español, obviamente, o inglés, o francés, o italiano, o alemán, sabía tocar o piano, sabía falar de 50.000 cuestións, sempre con criterio, e por lo tanto estamos diante de un persoeiro, pero casi irrepetible. Se o escurecemento que hai sobre a súa figura se debe, entre outras cousas, como digo, a esa morte tan atroz que tivo e que foi, bueno, pues, imaginado a comidilla de toda España nos meses do verano do ano 1933. Hildegard, despois de ter os seus contactos con Matías Uxelo, con Vázquez Galán, en Madrid, con 14 anos, se afilia a las Juventudes Socialistas Madrileñas e a la Unión General de Trabajadores. E a partir deste momento, isto ocurre en xaneiro de 1900, espera un segundo, que non me acordo por aquí, de 1929, e un mes despois publica o primeiro artigo en El Socialista. E vai empezar a publicar en El Socialista continuamente e ao mesmo tempo vai a empezar a participar en reclamación, no órgano das Juventudes Socialistas. Este primeiro artículo que vai publicar en total 79 artículos en ese traballo, 79 artículos na prensa socialista, dos quais 56 están en socialista, os 23 restantes están en renovación das Juventudes. O primeiro artículo é do 24 de febreiro do ano 29
E o último artigo tratado 7 de maio do ano 32, ou antes de que se expulsara das juventudes socialistas. Eu creo que este libro pecha un ciclo que iniciouse no ano 2014, cando foi que celebrou o centenario do nacemento de Hitler, e o Ateneo Ferrolano e o Concello de Ferrol tamén publicaron un libro moi similar que se titula El llegar de la Tierra. La Tierra era un jornal de moito prestigio ligado al Partido Republicano Federal madrileño, donde Hitler empezó a publicar una vez que abandonó y fue expulsado a las iglesias socialistas, una vez que abandonó el socialista de renovación. Os decía que con este trabajo creo que echamos un pouco ciclo, porque al sacar a Fundación Luis Tirle estes artigos de tirar de la prensa socialista, estamos echando ese círculo de todas las colaboraciones, prácticamente o 90% da colaboración jornalística de Hitler, da colaboración dos traballos de Hitler na prensa. Ela publicou ademais traballos, artigos en jornais tan prestigiosos como el Heraldo de Madrid, como La Libertad, como Orto, sabéis que era una publicación mensual valenciana muy cercana a la ideología anarquista libertaria, dirigida por Martín Sivera. Orto está, todos os números publicados en una edición fascinal, por lo tanto tamén están publicados aí os traballos de Hitler. E logo publicou tamén o que pasa de continuo tempo, e unha vez se chamaba Sexos, daquela directora, o sea, era pouco, en o novo Consello Editorial, claro. Esta revista Sexos pertenecía a la Liga para la Reforma Sexual, ya que ella era secretaria, en la que luego os comentaré quién estaba por ahí metido. Bueno, como os decía, he llegado a pasar por la redacción de Socialista a 4 directores, todos ellos bien conocidos. Él participó en mítines, en conferencias, en actos con intelectualidade máis elevada do Partido Socialista. Eu recollín aquí algúns nomes que non van a sonar moito, de persoas que participaron en actividade política en mítines públicos con Hitler. Todos bastante conocidos: Araquistain, Manuel Cordero, Andrés Abolí, Julián Besteiro, Lucio Martínez, Trifón Gómez, Jiménez da Súa, Rodolfo Obregón, Cayetano Redondo, que foi director do Socialista, fusilado no ano 40, Andrés Ovejero, Venceslao e Santiago Carrillo, que daquela Santiago Carrillo era socialista, era membro do Consello Editorial de Renovación, o doutor Sánchez Panús, a Liga, Rodolfo Llopis, Agapito García Tadel, que é un personaxe bastante controvertido por a súa actuación durante a Guerra Civil, militante socialista, Enrique Santiago, etc. E mulleres tamén, claro, por suposto que colaborou con mulleres, con Clara Campoamora, que facía referencia a Ana, con Regina García, unha socialista de moito prestigio, moi coñecida nos anos republicanos, con Carmen de Burgos, etc. Que o que trata aquí Hitler, de que fala en estos artigos que publica en el Socialista en Renovación, pues fala os comentei que era unha feminista convencida e unha feminista de acción. Ela vai falar do divorcio como dereito, non como algo que anda por aí, sino un dereito que había que conquistar no Estado español para a muller. Fala da maternidade consciente e responsable, fala da eugenesia, fala da liberdade sexual, e falando desta maternidade consciente e responsable, ese camiño vai levar hasta o antimilitarismo e o pacifismo absoluto. Ela pensaba que o descontrol nos nacementos, o único que facía e o único que provocaba era que os exércitos encheran do que ela chama, nestes artigos, carne de cañón. Fixándonos a vixencia que ten isto que está dicindo Hitler, que agora está habiendo en Europa unha guerra
está vendo carne de cañón alcanzada. En novembro do ano pasado, o Parlamento ruso, esto fa un pequeno paréntesis, porque non me con todo isto, o Parlamento ruso aprobou por unanimidade, todos os deputados da Duma aprobaron unha lei de persecución, prohibición, exilio de todo aquilo que teña que ver co colectivo LGTB. En Vigo hai agora un bibliotecario viviendo que tuvo que escapar en Moscú, que era director de unha biblioteca pública de moito prestigio que se chama Agran Matoa, e tuvo que escapar porque negouse a retirar libros ou censurar autores por seu condición sexual, e tuvo que marcharse da Rusia picando. Bueno, esta lei que aproba a Duma en novembro deste ano, no ano pasado, 22, se fai porque hai que manter as esencias de Rusia tradicionais e, sobre todo, que din na lei hai que impulsar a natalidade. Hai que impulsar a natalidade e, ao mesmo tempo, están levando ao matadeiro a milleiros e milleiros de rapazas rusos a Ucraína. Pois esta ten moito que ver co que decía Hildegard hai casi 100 anos. Maternidade consciente. Hildegard fala tamén do traballo digno e contra a explotación e a miseria da clase traballadora. Hildegard é unha socialista convencida, é unha sindicalista convencida. Hildegard fala moito dos nenos e a pobreza, algo que me molestaba moitísimo. Hai moitos artigos aquí que falan de todas estas cuestións. Hildegard fala do ensino, da instrucción e da educación, como decía un pouco Ana, como un factor fundamental si se quere instaurar en España un régimen republicano e un sistema democrático de goberno para lograr esas dúas aspiracións e unha condición sine qua non, botar para diante o ensino, a instrucción e a educación. Isto non é un pensamento original de Hildegard. Isto pensaba Marcelino Domingo, radical primeiro ministro de Educación Pública. Isto pensaba o seu sucesor socialista Fernando de los Ríos, o pensaba Manuel Bartolomé Cosío, director de misiones pedagógicas, Antonio Zozalla, Agial, o pensaba María Moliner, o pensaba Rodolfo Llopis, que era inspector de ensino, etcétera, etcétera, etcétera. Era coincidida con todos eles. Hildegard fala tamén que é unha antimilitarista e unha pacifista absoluta e unha defensora dos dereitos animais. Imos a colocarnos nos inicios do ano 30, do século pasado, alguén que escribe e que defende os dereitos dos animais, que deben ser tratados con respeto. En algún destes artigos escribe algo que viu, mientras pasaba por Madrid, que debe ser tremendo, non? E viu como había un cabalo tirado que estaba montado, estaba cheo de carga, muitísima carga. Era agosto, creo, ano 29, facía muitísima calor. E o cabalo de non desfanecer da calor, da carga de todo. E o carreteiro intentaba levantarlo a golpe de descarga. E morreu o cabalo ali. Entón, era viosa, debo quedar moi impactada e escribir un artículo que aparece aquí recollido neste libro. Pero xa de volver a nesta aquí en Pontevedra, na defensa dos animais, Hildegard fala e fai unha crítica asombrosa das touradas, das corridas de touros. E literalmente di que as touradas é unha fiesta bárbara que habría que abolir. Isto lo di no ano 30. Era criticou con dureza a monarquía de Alfonso XIII, que consideraba que estaba absolutamente podrida, e criticou sobre todo a dictadura de Primo de Rivera con moito cuidado. En ningún momento pode falarse, nin era nin ninguén, da guerra de Marrocos, no ano 28, 29 e 30, porque iso conllevaba un delito de traición. Non se pode falar do desastre anual, das masacres de Ricenos, etc., etc. Pero sí que criticou moi duramente a dictadura. E Hildegard, como non era unha persona que lle gustara nin os aplausos, nin os reconhecementos, nin as medallas, tivo a valentía de criticar, por exemplo, a personas tamén do Partido Socialista de Norte. Antes de eso, deciros que tiña en especial cariño ao Duque de Alba, porque eu consideraba que era un maior que había no Estado español. Ela criticou con moita dureza tamén ao presidente da República
Aniceto Alcalá Zamora, porque además de, bueno, el ser unha persoa conservadora, Hildegard achacaba moita lentitude dos pasos de democratización do Estado e, como decía, non tivo reparos en criticar a compañeros. Eso foi que llevaba a expulsión realmente das juventudes socialistas en 1932. Ela tuvo moitos enfrentamentos con Santiago Carrillo, Santiago Carrillo, que era da mesma idade dela, nacer con moi bueno, se non me confundo, no 14, con unha diferencia de meses. E tivo moitas disputas con Santiago Carrillo, o que compartía posto no Consello Editorial da Renovación. Pensad en unha cousa. A Hildegard, no ano 32 e 33, antes de morrer, acontecía toda España, por esos libros publicados, por esos centos e centos de artigos, por las conferencias, por los mítines políticos. No ano 33 a Santiago Carrillo non conocía ninguén o conocía, nadie sabía quién era Santiago Carrillo. Entón pensade agora que hubiera ocurrido se Hildegard non morrera con 19 anos, e chegara, por exemplo, a morrer con 60 anos. Xa de que hubiera pasado, e non facer unha pequena comparación con que foi Santiago Carrillo, esto non é unha crítica a Carrillo para nada, o que foi Santiago Carrillo e o que foi Hildegard e o que pudo chegar a ser como foi Hildegard. Ademais de todo isto, tivo a valentía de facer unha crítica atroz a un tótem do socialismo, el líder de la Unión General de Trabajadores, nada máis e nada menos que o ministro de Traballo, Francisco Largo Caballero, que o acusaba Hildegard de que iba moi lento nos progresos, nas reformas laborais, na mellora das condicións dos traballadores do Estado. Isto non significa que Hildegard tivera razón en absoluto, simplemente que vos estou intentando amosar o carácter por unha parte sinónimo que ten un casado con ninguén, pero non quería ni reconhecementos ni nada en absoluto. Hildegard formou parte, como estou estamos relatando, porque creo que formou parte da Liga da Reforma Sexual, da sección española de esta Liga, que era unha organización a nivel mundial de muitísimo prestigio. Ela traballou ali con un médico galego ben conhecido, Lobo Basantos, traballou con Sebastián Recasens, que era o presidente, un médico tamén de moito prestigio. Ali estaba Manuel Bartolomé Cosío, estaba Santiago Ramón de Cajal, estaba Rego de Marleón, e era, junto con Barros e Francisco Arru, pois estuvo traballando de secretario de esta organización. Ela ayudou a fundar la Asociación Universitaria Femenina, de todo o motivo das juventudes socialistas, creo a Cruzada de Mujeres Españolas, xa sei que non me asusta un pouco, pero nada que ver con que sea unha cruzada, sino que era unha organización absolutamente feminista e progresista, e rematou militando unha vez expulsada das juventudes socialistas no Partido Republicano Federal. Bueno, e como estuvo rematando, aquí nos deixamos estes artigos que son de moitísimo interés, non son fáciles tampouco de leer, e nós, tanto a Ixeo como a mí, procuramos ser o máis fins posibles na transcripción, non cambiar nada, de feito, hai moitos termos que bueno, poñemos un sí e antes que parecen erros, podrían ser erros de transcripción ou de imprenta, non o son, pero éramos o que utilizaban naquela época, e bueno, nada, daros as gracias por a vosa atención, recomendo moito a este traballo tanto lle demos a Fundación Suscribe e nada máis. Gracias. Bueno, para rematar, vou simplemente ler uns artigos de un par de artigos de Hildegard para que vos poder dar un pouco a voz a ela. Aquí vou coger uns párrafos dun artigo que titula ela Un caso bochornoso contestando al caballero de Gracia, porque, bueno, las políticas sociais eran para ela moi importantes e criticaba moito que a institución non se prefixeran as cousas como se debería. E houve un caso no que 18 nenos criticaba ela que estaban vivindo en convivencia con gentes que nada bueno pueden enseñarles, porque os habían trasladado dende o asilo del Pardo al albergue de mendigos, non?
la criticaba. Nuestro económico ayuntamiento, que sabe muy bien prodigar miles y miles de pesetas cuando se trata de dar subvenciones a escuelas dirigidas por elementos religiosos, ¿qué hacen esas concejalas que solo se preocupan de ir por las calles de Madrid luciendo la mantilla y la banda, que se aprestan a acudir a fiestas y reuniones, pero que no saben ir donde está la miseria, ni aun luchar porque ésta se remedie, prodigando en cambio todas sus influencias para los otros niños de los colegios, de los padres corazonistas o de las madres del Rosario? Y sigue más adelante. Que las concejalas, por ser mujeres primero y por el cargo que ocupan después, intercedan en todo momento en pro del niño como ser débil e indefenso, que no pongan tanto celo en ir en Semana Santa a ese albergue de mendigos a predicarles que confiesen y comulguen, que luchen todas a una, porque este albergue se construya debidamente y que acudan después con frecuencia para escuchar las quejas y atenderlas, para llevarles el consuelo y proporcionarles el debido sustento y bienestar, como dicen, mandan las obras de misericordia. A ellas precisamente va dirigido este artículo, para que, como católicas que son, cumplan con su deber, con más motivo que nosotras, que somos, sin embargo, quienes al lado de la miseria luchamos. Y por último, voy a leer una parte de, creo que es el último artículo del libro, que un párrafo que dice: mujeres, todos vienen ahora a reclamar vuestro concurso. Nosotros no reclamamos a nadie. La verdadera misión del socialismo es hacer pensar. Su misión es, ante todo, una misión educativa. Los socialistas queremos a la mujer ciudadana en ejercicio de sus derechos. Queremos haceros pensar, porque conquistándoos por el pensamiento, por la razón, no habrá forma ni oro en el mundo que compre la conciencia. Sí, la mujer sabe llevar a la lucha política del mañana la inmaculada pureza ideológica de votar de acuerdo con su modo de pensar y sin donar jamás su voto. Y bueno, comentar un poco para que tengáis un poco las pinceladas de los pensamientos y la voz de Hilda. Entonces ahora, bueno, para ir rematando, si os informamos que estará en estos actos que estamos haciendo, esta conmemoración, ¿no?, de la Segunda República, continuará mañana con un acto más que haremos en colaboración con la agrupación socialista, que va a ser una ofrenda floral que haremos a Francisco Tilbe Rodríguez, que fue uno de los líderes obreros de la agrupación socialista y de UGT más destacados aquí de Pontevedra, y que lo haremos a las 5 de la tarde en el cementerio de San Mauro, para aquellos que, bueno, puedan estar interesados también en acercarse. Y nada, y para rematar, bueno, tenemos algunos ejemplares del libro, por si a alguien le interesa comprarlo ahora. Espera. Si me das a palabra, sí. Gustaría resaltar, facer fincapé nun feito que ás veces pasa desapercibido, que hai mulleres nas forzas republicanas